Pois no meu caso foi un pouco por tema de ubicación. Non necesitaba estudiar en Lugo por temas, a vez que estaba practicando deporte semiprofesionalmente, xa estudiara outras cousiñas aquí, e cando apareceu co plan Bolonia o novo grado da Ingeniería Civil, pois decidín matricularme aquí en Lugo. A verdade é que me levei unha grata sorpresa co que é co profesorado que hai. Hai xente moi nova en canto á edad, que creo que é importante que non haxa moita diferencia de edad, porque os tempos son parecidos e a hora de entender o estudante é importante que non haxa moita diferencia de edad. Sempre estuveron en todo momento preocupados por calquer cousa que pudera surgir, e entenden as preocupacións dos alumnos, que cando os profesores son un pouquiño máis maduros, pois quizá costa máis entender a xuventude dese momento. Ao final, despois de xa a segunda enxeñería que